Ola. A dinastía Baltar gobernou na provincia de Ourense dende o ano 1987. Eles e os seus lacaios levaron a esta provincia a relevancia económica, social e demográfica. Vou poñer o Concello de Trasmiras como exemplo desta desfeita. Nese ano, 1987, o Concello de Trasmiras tiña 4.069 habitantes. A día de hoxe ten 1.288. Perderonse máis habitantes que ningunha desgracia ocorrida durante toda a historia. E, ademais, únicamente, apenas 70 teñen menos de 20 anos. Pero iso non é todo. No Concello de Trasmiras únicamente cotizan a Seguridade Social 209 persoas. Dos 313 concellos que ten Galicia, o de Trasmiras é o número 292 no índice de riqueza. Temos que acabar con esta desfeita. Agora que estamos no mes de maio, cando recende este cheiro a flores, abriremos as ventanas do Concello de Trasmiras e entrará un aire novo, un aire limpo, un aire fresco, un aire xoven, un aire que traerá a nosa compañeira Marimar. Agora, Trasmiras, agora, Bénega.